Boa noite. Hombre, Leisardo, que tal? Como andamos? Pois mal. Mal. Halloso non quere que cure, usted non me quere curar. É que vamos a ver, su curo faz de movimento, só teño un cliente, entende? Bueno, Mire, escoite. Moi ben, hai que lle dar aí un pouquiño de 3 Debe segundos. ser a suspensión. Sí. Bueno, que tal? Como levamos o tema esta hora da retirada da mascarilla? Como leva usted? Bueno, chaparrachá. Mire, eu penso que as mascarillas non hai que tiralas, E logo? Porque en algúns ayuntamientos cobran as ben. Hai moito mangante. Sí. Hai algún que é moi cuco. Moitos, hai moitos. Cuco, cuqueiro, cuco. O cuco, cuqueiro, cuco. Madrugón e cantareiro e madrugón. Madrugón e cantareiro e madrugón. Vai cortando. Dios. O chaval teme bailando aquí toda a noite. Ai. Oye, encántame usted últimamente, que dalle por cantar, está feito un cantarín, encántame. Justolle. Sí. Non sei se o sabía, pero eu son un melómano, encántame. Dos que yo poño o monte. Que dio? Non... Ese é un pirómano, caramba, Sí. eu son melómano. Ai, usted cómemelos. Una bola, Lisa. A ver, Que cada un vai como pode, non? que dio? A ver, un melómano é unha persona amante da música, que lle gusta a música. Eu son un amante da música, entende? Un amante. Bueno, é igual, Un que non mangante. é igual, veña, que nos liamos e non era o caso iso. Sí. A ver, que lle podo axudar? Queríalle consultar, como Sí. outro día me falou de que había uns tratamientos moi bons no estranxeiro. Estranxeiro? Queríalle comentar deso. O estranxeiro... Deben de saber ali, non sei. Conocerán. É que no estranxeiro, vamos a ver, como non vai hostia a Turquía poñer un pouco de pelo, que non lle viña mal tamén poñer algo. Ai, me cago en la... Non se cachonde, Perdón. Dios. Trasplantes de pelo. Hai que ver o que inventan. Eso está moi... Pois a mellor non é mala idea, oiu. Vou falar con Trixa. A ver se me fai unha donación, que ela con ese pelazo que ten xa ben por dous. Dios mío. Temos que chegar a un acuerdo, bonita. Chegaba lle ben, a verdad Sí, que chegaba para 2 ou para 3. Dios. Pero non lle fai falta donante. Como que non? No, eso fano co seu propio pelo. Pero carallo, Sí, bueno. sí. Pero se eu na cabeza non teño pelo nin pon remedio. Teño menos pelo co sobaco dunha muñeca. Dios mío, querido. Sí, pero non. Eso quítanlle pelo de outras partes do corpo e depois implantanlle na... Déixese deso. Bueno, eu... Non quero saber máis nada disso. Eu informaba. Eu do que lle quería comentar era do tema que lle falei o outro día da miña cadela, home. Da cadera non, da cadera. O da cadera, é verdad que falamos da cadera, sí. Cada moi mal, Pero da cadera, eso é en Abu Dhabi. Abu Dhabi, eso é longe, non? Eso sí, en Abu Dhabi, as caderas preparan as caderas de maravilla. Quedan as caderas... Preparan, carai. Sí, Non hai máis que ver o emérito como o deixaron, que parece unha tartana. Me cago na vida, home, por favor. Por favor. Bueno, pero que... Ai. A ver, pero que o rei tiña outros problemas, complicouse o chollo. Problemas teño o seu. Pero as caderas deixanas moi ben. ben, e usted por eso vai tranquilo a Abu Dhabi, que xa verá, queda usted maravilla. Estuve no falando con generosa e casi que quería ir. Pois, pero, sabe. como usted me dixo que tiña a tensión moi baixa e que non podía ir por eso, pois era para lle comentar, a ver. Eu non lle dixen que tiña a tensión baixa. Dixo tal. No, vamos a ver, eu dixenlle que ten usted a pensión moi baixa. E ir a Abu Dhabi é moi caro, usted non xunta cartos nin entre vidas, entende? Pero a Abu Dhabi, cando vai usted a Abu Dhabi? Chaparrachá. Pero Eso. que saberá usted o que eu teño ou deixo de ter. Home, non Sai sei. que vender un eido, véndese, caralho. Bueno, véndose. E logo como de caro é eso? Canto costa logo o tratamento? Abu Dhabi? Sí. Mire, vamos a ver, para que se faga unha idea, así por encima, eso é un centro de rehabilitación. Sí. Eso sí, pensión completa, todo incluído, aí... Desayuno, comida e cena. Todo, aí está todo incluído. Habrá churrasco. O que queira, eso a pedir de boca. Home, non hai churrasco. Pero claro, oigo, sale 10.000 euros. 10.000 euros o mes che lle ben. No, mer no. O ano. No, a noite. Hostia! 10.000 euros a noite, pero xa é unha salvajada. Pero en dimos dar. Eu xa lle dixen que era caro. É mellor morrer. Bueno, e despois aparte dos 10.000 euros está a miña comisión, claro. A súa, que? A ver, unha pequena parte por gestión, entende? Eu teño que levar algo. Eso non. Pero usted non vai facer nada e quere cobrar unha comisión. Pero usted... Pero vamos a ver, Lisardo, como que non fago nada? A ver, eu teño os contactos. A ver, para que me entenda, eu son un elemento necesario para que se produzca a transacción, entende? Non, neso ten razón. Usted é un elemento de moito carallo. No, a ver. Si, ó. Xa o vexo vir. Un elemento. No. A ver.
Vamos a ver, non se poña así, home, a ver. Eu teño uns contactos, teño unha agenda. Tamén eu no teléfono. Xa, pero eu teño unha agenda de contactos. Sí. E eso ten un precio. Eso hai que cotizarlo, ten un Ten un precio. precio. Claro, non é... Iso que ten é un nombre, que non lle vou dicir aquí diante desta xente por o respeto que lle teño a eles, Bueno. Pero mire, Tampouco xa se que poña vostede tan molómano, que tan amante da música, vai cantar Paquita. Que Paquita? Javicho, Rata inmunda, animal rastrero, escoria de la vida, adefesio mal hecho, infrahumano, espectro del infierno, maldita sabandija, cuánto daño me has hecho. siga escoitando que ainda lle falta a comisión, que eu marco. Ah, moi ben. Alimaña, pagarse culebra nada. ponzoñosa, desecho de la vida, te odio Esa gran y te Paquita del desprecio. barrio. Chao. A do barrio, Chao. Lisardo, benvido, benvido.